de conciencia, sí, aquí estamos casi medio año después, 6 meses, dende o derradeiro vídeo publicado no Cociñando Conciencia. Superamos a COVID, deixámola atrás, ou iso agardamos, que a pesar dos rebrotes, a pesar da situación actual, sexamos quen de ir cada día vencéndolle máis a este condenado virus, este SARS-CoV-2 que tantos problemas nos xerou, que tantas consecuencias nos trouxo, que tantas perdas persoais, económicas, tantas cambios, perdas de traballo, cambios de situación, na nosa situación persoal, profesional ou familiar incluso. Foron datas, épocas difíciles que esperamos, agardamos que deixáramos atrás, actuar todos con sentidiño, xa sabedes o que tedes que facer, non o quero repetir neste vídeo especial que dá comezo a unha nova andaina, por dicilo así, no Cociñando Conciencia. Un vídeo especial para un día especial, o día de hoxe, o día do orgullo da comunidade LGTBIK+. Se falta algunha das siglas, deixo-vos aquí en baixo o acrónimo completo. Esta comunidade que loita por exixir unha igualdade de dereitos, porque en pleno século XXI aínda sigan tendo que loitar por defender o seu libre sentimento, a súa libre forma de expresar o seu amor, a súa sexualidade, a súa identidade de xénero, sen sufrir ningún tipo de rexeita, ningún tipo de ofensa, ningún tipo de problema á hora de conseguir unha aceptación a nivel social, a nivel familiar, á hora de conseguir calquer tipo de entrevista de traballo, de formar parte dunha comunidade, en fin, todas esas cuestións que para unha mente que vive no século XXI, un machín que está posto no día a día actual que estamos a convivir, é algo irracional, algo que non cabe, pero que sigue acontecendo. Sigue existindo moita xenreira, sigue existindo moito odio cara esta comunidade, teñen toda a razón de ser para defender o seu día. Dende esta canle, dende Cociñando Conciencia, queremos transmitirlles o noso apoio facendo un vídeo especial. Neste vídeo especial trataremos de afondar a parte dese dimorfismo sexual que existe no reino animal, no reino dos artrópodos, falamos no caso dos crustáceos, da centola, do centolo, que hai como xeito de diferenciar entre un macho e unha femia, pero non afondamos no mundo vexetal, no mundo das froitas, no mundo das plantas, das verduras, das hortalizas. Se nos estamos enfrontando cando comemos un pemento, se estamos comendo un pemento macho ou un pemento femia, realmente na literatura científica sei que hai por aí rulando, que están xurden ou aparecen ou circulan por aí vídeos onde se di que o pemento macho é aquel que ten 3 lóbulos ou 3 protuberancias, mentres que o pemento femia é aquel que ten 4 lóbulos ou 4 protuberancias. Pois a regla de 3 seríamos uns sexadores de pementos que os derbón xa non che quero contar a nivel de experiencia que terían a nivel de sexar pementos, porque unha das características que forma parte destes pementos é que teñan de 3 a 4 lóbulos, co cal imaginade vos dicindo femia, macho, femenino, masculino, patolear. En fin, tampouco existe literatura científica que nos diga que cando imos no mercado a maior parte dos melóns que atopamos son menos femeninos. Por qué? Porque no pedúnculo co que prememos o dedo para saber se está maduro, pues está moliño, quer dicir que está un pouco máis maduro o melón, se ten pues, as raíñas ou as estrías dispostas de forma concéntrica, é dicir, en circunferencias concéntricas ao redor dese pedúnculo, ou ese buraquiño, ou o quiño na pele ou no carozo, bueno, no carozo non, na casca dese melón, pois é femia. E se non os ten, se os ten como dispostos máis
transversalmente o verticalmente o radialmente respecto a ese oquiño o ese pedúnculo o ese buraco, pues es macho. No, no existe en la literatura nada a que se haga referencia. También surgió una idea, ¿no? No sé si lembraredes, aquel momento en que una antiga alcaldesa del Concello de Madrid dijo que no se podían juntar mazás con mazás, perdón, mazás con peras, que tenían que ser mazás con mazás y peras con peras. Que la combinación de mazá con pera era una aberración, que era algo que no podía existir en la naturaleza. Pues sí, sí que puede existir, porque ahí estamos enxertos. Se colledes unha maceira, e, pues, a través de un tipo de dos tipos de enxertos que hai, enxertades unha pereira do tipo de peras que vos guste, pode nacer unha pereira nunha maceira. E o, no mesmo caso, o contrario, é dicir, se partides do pé dunha pola ou dunha zona de xemación dunha maceira e enxertades a poliña ou a xema dunha pereira, pode vos dar, ao revés, entendedesme, non? Quer dicir, pode dar dunha maceira unha pereira e dunha pereira unha maceira, dependendo do que queirades plantar, ou dunha pereira dar un pexegueiro. Quer dicir, no enxerto, empregando os coñecementos axeitados, podemos modificar esa planta para que nos de o órgano que queiramos, aínda que non sexan os axeitados según a identidade desa planta. Respecto ao que decíamos antes, ou que decíamos antes dos pementos, sí que vos quero contar que na natureza o que existe é o que se chama as plantas monoicas e dioicas. Veredes, as plantas monoicas son aquelas que se chaman tamén hermafroditas, é dicir, que teñen na mesma planta ou no mesmo pé a parte femenina e a parte masculina. E isto é que acontece no caso dos pementos, no caso dos tomates e no caso de algúns graos de cereais como pode ser o maínzo ou o trigo. Para que vexades que existe esa, digamos, aberración de mazás e peras na natureza, tanto de xeito artificial, a través do home, algo que se ven facendo dende hai moitísimo tempo, que pode dar para outro vídeo, pero neste caso quedámonos con iso, e de xeito natural a través das plantas, as plantas, digamos, monoicas. Logo están as dioicas, que son as que teñen un pé ou unha planta xa femenina, e un pé ou unha planta masculina que permite a fecundación, que é o caso da do kiwi, do figo ou tamén da papaya ou do mamón, que son así, digamos, as máis coñecidas. Quería rematar este vídeo así especial, rapidiño, para o día de hoxe, con un vídeo que vin nestas últimas semanas, que foron as de un poquinho máis de relaxación de traballo, da Lobeira Today, outra canle moi recomendada para compartillar e visionala nesta comunidade do YouTube en galego, que ten, acho que é o primeiro vídeo do 2020, no que afonda dun xeito moi original, moi simpático, moi, bueno, cun humor, é dun xeito respetuoso, mantendo ese certo grau de humor, o tema da comunidade LGTBK+, costa dicilo, a verdade, a través dos queixos, sobre todo empregando das marcas de calidade diferenciada que temos na nosa comunidade galega, como son a denominación de orixe protexida Queixo de Arzúa Ulloa e a denominación de orixe protexida Queixo de Tetilla. Tamén ten por aí algún San Simón, aínda que non o refira no vídeo, pero é interesante que lle botedes unha ollada, deixovos por aí a ligazón ao vídeo para que vexades, porque afondan este tema, xa vos digo, dun xeito moi, moi curioso, moi, moi simpático, e pareceu-me que era bo compartilo xunto con o coñecemento que vos estou a trasladar por esa parte. E nada máis, ata aquí o vídeo, grazas inmensas, obrigadísima polo vos apoio, por chegar ata aquí, por visionar o vídeo, xa sabedes como sempre. Mata piollos para arriba se vos gustou, compartide, porque compartir é vivir, dar coñecemento, e sobre todo neste caso, no vídeo de hoxe, no día de hoxe, acho que é unha forma de defender os dereitos
que tanto loitan por conseguir a xente desta comunidade tan magoada, tan danada polos prexuizos de xente que non se dá conta de que somos todos iguais. Lembrade, sobre todo, que o máis importante é que dá igual, non nos importa, non nos interesa a quen queiras, a quen ames. Só ama libremente, porque o amor é amor, nada máis. Un bico enorme para todos e deica logo!